benvida a señora secretaria e nos alegramos da súa recuperación. Dito isto, pois damos comenzo ao pleno de hoxe. Parte resolutiva, asunto número 1, aprobación do borrador da acta da sesión anterior. Alguén ten algo que objetar? Nada, por nosa parte nada. Nada. Bien, pois votos a favor. Ya. Asunto número 2, aprobación da moción presentada polo Grupo do Partido Popular no Concello do Valadouro. Moción do Grupo Municipal Popular relativa ao arranxo e mantemento das estradas provinciales Lugo P6305 e Lugo P0101. Exposición de motivos. A rede viaria provincial que discurre polo termo municipal do Valadouro presenta en varios tramos un grave estado de deterioro, o que supón un peligro para a seguridade viaria e un prexuízo para os veciños e usuarios habituais destas vías. En concreto, a estrada provincial Lugo P635, que vai dende o Cadramón, Capela de Santa Filomena, ata o remisor de televisión, atópase actualmente nun estado prácticamente intransitable. Trátase dunha vía utilizada polos veciños do Cadramón e que serve de acceso a pastizais, ao monte e ao propio remisor, polo que o seu mal estado dificulta notablemente o tránsito e o desenvolvemento das actividades gandeiras e forestais da zona. Do mesmo xeito, a estrada provincial Lugo P0101, que comunica Gontán con Ferreira, presenta un notable deterioro debido á falta de mantemento continuado ao longo dos anos. Recentemente produceuse un derrubamento nun tramo de vía na PK no punto kilométrico 23-24 como consecuencia das augas que circulan por debaixo da estrada, feito que xa foi comunicado á Deputación Provincial mediante o correspondente informe. Os veciños levan tempo manifestando o seu malestar polo estado desta estrada, que empeora considerablemente con cada episodio de choiva intensa. Ademais, as cunetas atópanse sen limpiar adecuadamente, xa que, cando se realiza algunha actuación, limítanse a desplazar a terra cara ás propias cunetas, impedindo así a correcta evacuación da auga e agravando os problemas de drenaxe. Ante esta situación resulta imprescindible unha actuación urxente por parte da Deputación Provincial de Lugo, a administración competente no mantemento destas vías. Por todo o anteriormente exposto, o Grupo Municipal Popular presenta a seguinte moción para a aprobación do Pleno da Corporación dos seguintes acordos. Primeiro, instar a Diputación Provincial de Lugo a que proceda con carácter urxente no arranxo integral da estrada provincial Lugo P6305 no tramo comprendido entre o Cadramón, Capela Santa Filomena e o remisor de televisión, dada a súa situación intransitable. Solicitar á Diputación Provincial de Lugo a realización das obras necesarias e reparación do derrubamento existente na estrada Lugo P0101, así como un plan de mantemento adecuado desta vía, incluindo a limpieza correcta de cunetas e sistemas de drenaxe. Dar traslado do presente acordo á Diputación Provincial de Lugo para o seu coñecemento a efectos oportunos. Bien, dicir que a carretera que vai desde a Capela de Santa Filomena arriba ao remisor, pois xa se levou máis de unha vez á Diputación. De momento, pois non lle fixeron absolutamente nada.
Era moi interesante a carretera que subo ao Cadramón porque non é que esteña mal in situ da carretera, o que pasa é que hai zonas das que a auga pasa por encima da carretera, entonces era simplemente unha limpieza desas cunetas. E outra, que o tema onde se foi, onde houve ese pequeno derrumbo, pois a carretera ten por debaixo un gran furado, que é por onde viña a auga, entonces ali como pasen camións de peso, pois é un problema para iso. Creo que viñeron aí os que fan o mantenimiento, pero de momento pois non se fixo nada. Esta é toda a moción. Por parte do grupo socialista. Por nosa parte, perdón, disculpas pola voz. Estamos igual. Ahora que empezamos a intervenir, pois, bueno, tamén fai un receso para darlle a benvida á secretaria titular do Concello, benvida, neste tempo de ausencia, a botamos de menos e enrodámonos no seu regreso. Imagino que ten bastante traballo e estará intentando poñerse un pouco a día. Neste caso, nosotros vamos a apoiar a moción, como non podría ser de outra maneira. Isto tampouco se trata de tirarse os trastos uns aos outros, pero o tema de mantenimiento de carreteras da titularidade que seña, ben señan locales, supramunicipales, estatales ou autonómicas, bueno, pois é un dos problemas que ahora mismo, e sobre todo coas cantidad de auga que caeu esta temporada, pois queda en evidencia, non? Creo que todas as administracións aí, pois sí que é certo que o tema de mantenimento de carreteras é un tema deficitario en general de todas as administracións. No tema da carretera de Diputación, como non podía ser de outra maneira, vamos a apoiar a moción. Temos que decir que desde o primeiro momento este grupo municipal, estes concelleiros e outras persoas estuvemos ali, de feito fomos os primeiros que avisamos á Diputación, non dudamos que o fixera tamén o Concello e que mandara o informe pertinente, e que, bueno, pedimos xa desde sempre unha intervención nese sentido, unha carretera que, como vostede dice, sí que é certo que hai tramos en concreto que sería importante que tuveran limpios, que tuveran as cunetas limpas para evitar precisamente o seu deterioro, e veuse precisamente agora con todo o tema da auga. Bueno, en contacto coa Diputación e coa presidenta da Diputación nos fala que está programada unha intervención de urgencia en canto melloren as condicións meteorológicas, vale, de feito está presupuestada máis ou menos, e que inicialmente falan da creación dunha escollera, que, bueno, evidentemente, e todos os que tuvemos ali vimos que o tema, é dicir, toda aquela pendiente a hora de facer unha escollera, pois vai ser un traballo difícil e un traballo complicado. Seguramente inicialmente falan deso, pero ao mellor teñen que ir a outro traballo incluso de desviación ou de, bueno, de facer outro tipo de traballo, pero está neso, está xa planificado como unha intervención de urgencia e dotado en principio presupuestariamente e coa visita dos técnicos, porque, como vostede ben dice, a nosotros tamén nos preocupaba que esa carretera nun momento determinado se volven as augas, se volve a chover moito, que, bueno, ante un trazado de transportes de peso, pois que poida derrumbarse ou irse. En principio, os técnicos, que nosotros non, comentan que en principio pensan que non ten peligro a carretera. Nos gustaría, e iso sí que é certo que vamos a incidir en que esteña mellor señalizada e que esteña señalizada de unha forma pois máis visible, pero que a Diputación está neso e que de feito xa ten dotado e presupuestado, vale, para fazer a intervención de... Nosotros vamos a insistir e vamos a colaborar en todo o que seja necesario para insistir que se faiga canto antes. É certo que neses días, que nosotros éramos os primeiros que dicíamos, nestes días dicían, con esta auga que cae, con isto é imposible facelo, pero, bueno, que están neso. E do mesmo xeito que outro tramo intentarán facer algún tipo de intervención no tramo que falan anteriormente no tramo do Cadramón na Capela de Santa Filomena, que realmente esa carretera ten distintas dificultades porque hai moito transporte pesado, tractores, camións de madeira e de óleos, vale? Entonces é incluso unha situación hasta difícil que incluso poida permanecer no tempo. De todas formas, nós vamos a votar a favor, como non podía ser de outra maneira. Parte do que... Bueno, nosotros tamén lle queremos alegrarnos da recuperación da secretaria titular de Regina e alegrarnos moito que poida estar desempeñando a súa labor e que seña por bastante tempo, hasta que nos jubilemos. Bueno, pois nosotros somos a
A moción esta parecenos ben, parecenos que tanto a carretera do Cadramón, tanto a carretera que vai hacia Abadín e tal, por un lado da parte de Abadín xa veñen amañando nela hasta labrada, veñenlle dando, botando aglomerado e botando tal, parecenos que bueno, que é unha carretera que ten a súa utilidade, que dá tal, o tema de limpar as cunetas, tal, se ten aglomerado tamén hasta a iglesia de San Xusto, sería limpar as cunetas e vamos seguir botando aglomerado, e, bueno, é unha carretera que está moi deteriorada e necesita amañala. No da pista do outro tamén, unha pista que por ali servese os comuneros nos parques eólicos, nos comuneros do Cadramón, máis os parques eólicos, e, bueno, que iso que fan o seu servicio, todo o que seña amañar as vías públicas e favorecer aos veciños. Vamos votar a favor. Moi ben, pois votos a favor da moción. Bien. Actividade de control. Asunto número 3, acción de contas de decretos quixéramos de alcaldía. presentar unha moción de urgencia, entendo que en rogos e preguntas. No. Tiene que ser ahora. Tiene que ser antes de pasar a la actividad de control, es decir, al finalizar la parte de resolución, si se quiere, hay que someterlo a votación, sí, ser de urgencia, y después pues, sí, nosotros tamén temos outra. Una moción de urgencia también. Bueno, pues primero tendrán que explicar qué es, se vota la urgencia y ya luego. Pero despois de dar... Sí, de cuenta de las... Bien, dase conta da resolución da alcaldía recollidas no libro de decretos do xestor electrónico de expedientes deste Concello dende a celebración da sesión ordinaria do Pleno da Corporación de data 7 de xaneiro de 2026 conforme se recolle na acta da mesma e que son as comprendidas entre as seguintes. Resolución número 1100/2025 de 30 de 12 de 2025 a resolución número 109/2006 de 4 de 3 de 2026. Todas elas atópanse a disposición e poden ser consultadas no libro de decretos do xestor electrónico de expedientes. Ben, entonces pasamos a los asuntos de urgencia. Asuntos de urgencia. Bueno, pues nos vamos a pasarle ao secretario e ao grupo municipal do PP. Nosotros sometemos a urgencia para o voto da seguinte moción, se me permite leela. Bien. Moción municipal do Grupo Municipal do PSDG do PSOE de Valadouro sobre a situación da estrada autonómica Luz 161 que une Viveiro con Mondoñedo. O Grupo Municipal do PSDG PSOE do Valadouro, ao beiro da legislación vixente, e eleva ao pleno do Valadouro a seguinte moción, motivación e exposición. Para o Concello do Valadouro é fundamental a rede de estradas tanto de titularidade local como da Diputación Provincial como da Xunta de Galicia que vertebran o Concello e dan saída á comarca e ao resto da provincia. Neste caso a estrada Luz 161 que une o Concello de Viveiro co Concello de Mondoñedo, pasando por distintas parroquias do Concello de Valadouro, encontrase nunha situación de deterioro firme, con grandes fochancas, sin pinturas, cunetas impracticables, xeas de cascallos e restos forestais. En moitos dos tramos non dispón de protectores quitamedos. Esta situación persiste no tempo, sendo en reivindicación dos habitantes dos concellos que a teñen no seu territorio e que se sirven da mesma dos seus usuarios. É unha rede viaria alternativa ao tramo das estradas pola costa, como xa se veu nalgúnha ocasión que xa vimos co tema do derrubamento da Areura. Tendo en conta que esta estrada é titularidade autonómica e, por todo exposto previamente, este Grupo Municipal presenta a seguinte moción para aprobación no Pleno dos seguintes acordos. Instar a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras da Xunta de Galicia o arranxo da carretera Luz 161, así como o mantemento das cunetas, drenaxes e vixiancia das intervencións que distintas empresas podan facer sobre ela. E o traslado do presente acordo á Xunta de Galicia e a Conselleira competente aos efectos oportunos. Un pouco motivala, que, bueno, non creo que necesite moita motivación,
bueno, un pouco eso, igual que nós temos disposición, que me parece lógico, a que se arraxe calquer carretera da titularidade de calquera administración no noso concello, bueno, pues tamén queremos pedir pola carretera esta que vende por Vilacampa especialmente, que está bastante afectada, vale? Este é un poquito de motivación e sometemos a votación, se considera a presidencia, a urxencia, despois a votación se a considera. Sí, estamos a favor da urxencia, por que non? Votamos a urxencia, entonces. Votos a favor? La urgencia. Bien, eu desto teria que contestarlle que xa está metido nos presupuestos o que é o bacheo de limpieza de cometas. Non sei cando empezan a facelo, pero está. Pero, de todas maneiras, non está mal acelerarse. Votamos do mesmo forma, non? Un pouco que falamos de carretera do Cadramón, que xa está establecido pois que van a facer ese arranxo, pero bueno, eu creo que unha forma, seña a administración que seña, pois dicir, bueno, nós hasta que o faigan vamos a estar aquí insistindo, non? Pareceme ben. Por lo tanto, nós vamos a votar a favor da moción tamén. Entón, Sí. Sí, nosotros tamén xa cando foi a pandemia fixéramos movilizacións, unhas concentracións ali en Chavín para exigir o arreglo nesta carretera, como mesmo se fixéramos preguntar no Parlamento ver como estaba, e, bueno, a pandemia xa foi xa de 6 anos, parece que foi onte, pero sí. Sí, vamos votar a favor, que nos parece unha vía das que comunican o Voladouro con Viveiro, bueno, por aí vai ser moita mercancía tamén, parece-nos importante camiñar. Bien, pois votos a favor da moción. En contra, non? Por unanimidade. Bien, a seguinte é do grupo do BNG, que nos explique. Bueno, podo lela? Non, explícanos a urxencia e logo. A urxencia é con... O primeiro que temos que votar, vai. A moción é o tema por o tema dos camiños do monte, que para pedir para que se poida pedir unha fianza que poñan as empresas madeireiras, porque están quedando os camiños moi mal, con o tempo tamén estuvo mal, e tivemos queixas de veciños por camiños intransitables. Bien, pois estamos de acordo con a urxencia, votamos a urxencia. Votos a favor da urxencia. Agora, se quere ler a moción, pois... Sí. Moción relativa á modificación da ordenanza reguladora do uso común especial de dominio público local polas actividades extractivas de madeira. Exposición de motivos. O Concello do Voladouro ten en vigor dende o 21 de novembro do 2020 unha ordenanza reguladora do uso común especial de dominio público e local polas actividades extractivas de madeira e reforestación nos montes e nos espacios forestais do Concello do Voladouro, publicada no BOP 267 do 20 de novembro do 2020. Nesta ordenanza recolle o seu ámbito de aplicación, así como os requisitos para as operacións de corte e saca de madeira, como son a necesidade de implicar as datas previstas de inicio e remate dos traballos, o lugar do acopio ou depósito, a ruta de acopio e ruta de saída, que ten que ser autorizada e confirmada polo Concello. O tratamento de residuos forestais e indicar quen é o que o fai e copia de seguro responsabilidade civil da empresa. Asimismo, señálase as responsabilidades e obrigas das empresas madeireiras e relaciónase tamén as infraccións e as correspondentes sancións. Esta ordenanza vixente desde hai case 6 anos non está garantindo os viais municipais queden sempre en bon estado, co consiguiente perjuízo para o Concello e para a veciñanza. É necesaria unha estreita vigilancia por parte do Concello, e sabemos que é unha labor difícil e complexa e pouco agradable para quen lle corresponde facelo. Nós somos conscientes da importancia do sector da madeira e dos beneficios económicos que supón para a xente do noso Concello, pero tamén
queremos unha xestión sustentable dos nosos montes que reduzca ao máximo os importantes impactos sobre a rede viaria municipal causadas por a maquinaria forestal e labores de extracción e carga da madeira. Entendemos que tendo un instrumento de control como esta ordenanza esta podese mellorar introducindo un novo punto como é establecer unha fianza económica para as empresas madeireiras dende depositar antes da actividade extractiva, polo que propoñemos a adopción do seguinte acordo: modificar a ordenanza reguladora de uso común especial do dominio público local polas actividades extractivas de madeira e reforestación nos montes e espazos forestais do Concello do Valadouro, introducir na mesma un novo punto no que se contempla a exigencia dunha fianza ás empresas madeireiras previo ao inicio de actividade extractiva ou de reforestación. Segunda, unha vez definida a fianza e trasladados a mesma este acordo ao sector de empresarios de madeira que operan no noso Concello e a Asociación Cooperativa dos mesmos da ámbito provincial. Bueno, isto xa non plenos anteriores quedáramos aquí que mesmo o profesor do Partido Popular manifestou que estar a favor de poñer unha fianza porque reconoceron que estaban deixando os camiños moi mal. Eu creo que é unha situación que nos perxudica a todos, ao Concello e a todos os veciños, porque, bueno, os madeiristas ao mellor eles poden subir aos seus montes coas súas máquinas porque teñen máquinas moi grandes, pero pos resto dos veciños do Concello, moitas veces cando despois deles de que sacan a madeira, nosotros non podemos andar nin por o camiño, ao mellor está con problema se hai incendios da madeira que queiran os camiños. Como ben díxanos, xa fai tempo que dixemos que estábamos de acordo, tampouco fixeron nada, entón vamos a intentalo a facer, porque pareceme que os madeiristas que están, non sei, pasamos un pouquiño e queda todo escarallado, queda todo feito, non fan caso a ningún, é igual que os denuncios que non. Hai un señor aí que é igual denunciado que non denunciado, que escutamos. Entón, vamos a mirar de que maneira se pode facer, estudaremos o tema e intentaremos facer. Por tanto, estamos a favor da moción. Sois do Grupo Socialista, ten algo que añadir? Nos, bueno, eu creo que todos os que estamos aquí, precisamente os que estamos hoxe aquí, bueno, ou polo menos os voceiros, e me consta que os concejales, polo menos o meu compañeiro, e usted é certo que cando sempre falamos deste tema temos que dicir que sí, que manifestou a súa, que estaba de acordo, vale, con establecer polo menos unha fianza que poida facer que os desperfectos polo menos se poidan costear, se non todos polo menos unha parte, porque senón dependemos de denuncialos, de costes judiciales, dunha serie de cousas, e as pistas pagámolas todos, van cos cartos de todos, teñamos montes ou non teñamos montes. Entonces sí que é certo que, aínda que se reconocemos a importancia da madeira como unha actividade económica do val e como unha actividade de movilización económica, tanto para que nas trae como para que na vende, pero sí que é certo que ten que ser con unhas normas. E estamos a favor totalmente, e usted tamén o dixo no seu momento, entón nós estamos a favor da moción. Vale, entendo que agora o que se abrirá, ou, bueno, non sei, a secretaria nos dirá, o que se abrirá con esta aprobación será, pois, bueno, ver legalmente como modificar esa ordenanza, non? Así que nós votamos a favor da moción. Moi ben, pois pasamos a votación. Sí. Votos a favor? Moi ben. Antes de nada, puedo pedir a los voceiros de los dos grupos si me pueden pasar en Word al correo el contenido de la moción. Sí, sí. Gracias. Bien, antes de entrar en reus e preguntas, queria comentar aquí a Alejandro un tema que se nos presentou do taller Hermanos Lorenzo. Pasáronos unhas facturas agora de 3 coches que dixeron que fora usted que nos levara ali a mañá, que lles quedou ali traspapelada e pasaron a hora.
Entonces, o que lle pido é que se acerque un día por Secretaría para mirar esas facturas, se efectivamente foron e non se pagaron e están propostas de gasto non hai, pero bueno, non... Quantos ali levaronse? Non sei. Unha é da Navara, outra da Ford Transit e outra da Citroën Berlín. Os coches ali foron atrás e fora a poñer un bombín do embrague. E a Navara fora tamén... Os timir as facturas e se efectivamente pois eso, pois ponse de acordo coa señora secretaria que é o que hai que facer para intentar pagar esas facturas. Vale, portanto pasamos a rogos e preguntas. Parte do Grupo Socialista. Bueno, sí, nosotros teníamos así varias preguntas. Unha, queríamos saber por un lado para cando os presupostos municipais do 2026, que nos sorprende que non esteñan xa aprobados, bueno, tendo en conta que teñen maioría. Entón queríamos saber se teñen unha previsión. Non están aprobados porque estabanse preparando ao haber cambio de secretario, pois a señora secretaria tense que poñer un pouco primeiro a día de como está todo para despois seguir. En relación, non sei se vou moi rápido, señora secretaria, en relación á preparación do mercado de primavera, que bueno, esperemos que como sempre pois seña pois unha actividade que recobre pois todo o súa esplendor e bueno, que é unha actividade na que todos nos reconciliamos e todos o pasamos ben ese día, esperemos que faiga bon tempo. E queríamos saber en relación aos requisitos para os postos, vai haber postos de cabalos e de animais? É unha pregunta que, porque non lo preguntou xente, entón queremos saber se hai algo prohibición para facelo ou non, si... Non, os bases que ensinos as mismas de sempre. De sempre as mismas, non sei se son, porque houve algún ano, eu non fumín, pero houve algún ano que non se podían poñer pulperías, pero eu pregunto para o tema de postos, non, quero dicir, é dicir, se se presentara unha empresa que con temas de animales, de estas empresas que había, non, que daban paseos en pony e tal, pregunto, estou preguntando, sin ningún tipo de doblez, Pero tú refiriste a poñer puesto en sí no mercado? No, no mercado non, falo de actividade con cabalo, é dicir, vale, actividade, sí, perdón, o mellor o dixen mal, vale. Sí, seguro, me equivoco moitas veces. Vale, actividade en cabalo xa vai haber. Sí, vale, perfecto, é dicir, que vai haber esa actividade, perfecto, era un pouco esa duda. E o pulpo vai a vir tamén, porque se non hai pulpo tampouco hai festa. Se non hai sitios onde comer no mercado de primavera, a xente vaise. Eu non estuve nese mercado, pero un pouco que me dixo todo o mundo, se alguén non escarmentou, creo que debería escarmentar. Estou totalmente de acordo con eso. Eso é así, se nós non temos infraestructura para que a xente coma no mercado de primavera. Entón hai que darlle opción, vale? Ben, queríamos saber a carretera de Coutomil, é dicir, a pista esa de Coutomil, a intención de poder continuar os arranxos e, é dicir, ese arranxo que se iniciou en varias anualidades da carretera de Coutomil. Si hai algún tipo de intención por parte deste goberno de continuar, que se dera capa de aglomerado. Hai idea de continuar, pero non este ano. Queríamos saber como está o tema da xestión do centro de día. Cando falo do centro de día dentro da carteira de servicios sociais. Si xa se desisteu totalmente de crear un centro de día como estaba planificado ou... En principio vamos a seguir con eso que temos, vai nos ben, estamos subvencionando e en principio vamos a seguir con eso. Se o día de mañá, pois... hai un local moito máis grande, moito mellor, pois non quero dicir que non se faga, pero de momento non. Bueno, ese local sabe que estaba habilitado para centro de día e pasada a inspección de servicios sociais. O centro de día era ben pequeniño. Bueno, estaba pasada a inspección de centro de día e, decir, cumplía os requisitos. O proxecto de Cabezán, cando se provee a entrega da obra de Cabezán? Pois a obra de Cabezán pidieron ainda agora unha prórroga e teñen prórroga hasta abril. Parte será a culpa da empresa e outra parte é do tempo que a ingeniera non lles deixou actuar no fondo porque aquilo estaba moi blando, entonces sin que
se marchase aquela humedade, se sacaba todo aquilo dali para facer firme, pois non lle deixou actuar ali. Por iso se lles dá outra prórroga agora. Sabemos que está habendo por parte da subdelegación de goberno unha enquisa en relación a puntos para ver estes eclipses que vai haber, que parece que genera moita expectación. E que non sabemos, entendo que tamén o Concello de Valadouro lle mandaron, non? Para establecer puntos de... Te sabe do que lle falo? Sí, sei do que me fala, pero se o mandaron eu non o vin. Vale. O que fan é, parecese que se prevé, non quere dicir que non vai a Valadouro para a ser, parece que se prevé, tanto a subdelegación, tanto o Estado como a Xunta, prevése que estes 3 eclipses que vai haber continuados, pero un deles o que crea máis expectación, que é o 12 de agosto, un dos mellores sitios para velo parece que vai ser a Mariña de Lugo, se é que non hai niebla, nin está nublado, pero bueno, ainda así verase, porque bueno, vai se escurecer todo, e parece que é un dos mellores puntos para velo. Entonces, a idea que teño, o mellor estou equivocada, que están mandando a todos os concellos que establezcan e os están avisando que se pode dar grandes concentracións de xente. Están avisando así, por eso digo que me parece raro que non chegara algo. Vale. Si saben que teñen, ou se teñen establecido algún punto de... Se chegou non o pasaron, o que si sei é que hai zonas da Mariña que xa teñen ese día agotado e además con os precios desorbitados. Sí, bueno, pois eu sou seguro que a Valadouro seguramente, ou se non chegou, a chegar. Vale, entón era un poquinho se temos algún tipo de previsión, porque incluso falan de organización de tráfico. E despois, en relación ás bases do operario de augas, que, bueno, neste caso eu, como voceira do Grupo Socialista, fixen alegacións, personalmente creo que houve un error nas bases, quería saber como están esas alegacións que fixen, esa reclamación, porque non vi nada máis, pero tampouco vin que salira nada máis. As bases si había, pero era error matemático logo. Estou convencida que era un error humano normal e corriente. Corregíronse con decreto da alcaldía, pero a decisión que se tomou é volver outra vez a convocalas. Vaise volver a convocar outra vez. Están aínda, entón entendo que están paralizadas hasta que volva a salir convocada. Exactamente. Vale, perfecto. Non, entendo, vamos, nosa reclamación, bueno, pensamos que calquera cousa que poida perjudicar a calquera persona para a situación de igualdad, para presentarse algo en igualdad, debe ser reclamada. Pensamos claramente que foi un erro humano, sin máis dobleces, non? Pero bueno, queríamos saber porque non sabemos en que fase está e non vimos publicado nada máis na sede electrónica. Saldrá no boletín do BO, non sei se mañá se pasado. Algo máis? Pola nosa parte nada máis. Polo voy a negar. Bueno, eu tiñamos aquí unhas preguntas. A primeira, queríamos saber se ten usted por parte da Consellería de Sanidade algunha información de que se van suprimir un médico ou como está o tema dos médicos no centro. Deso pode informar mellor que a min Ana, que pode saber algo. Temos unha doctora fija con plaza e un doctor en activo que está de vacacións, todavía non está jubilado. Hasta o 31 de marzo non se jubila. A plaza esa hasta o 31 de marzo está en activo. Están mandando médicos, actores, mas a que temos fijos. A doutora, por que temos entendido, non está a jornada completa. Non, a doutora empeza a jornada, pideu, mentre non se adaptou na guardería, pideu reducción de jornada, porque non se lle está adaptando ben, pero o resto... O outro está de vacacións hasta o final, non? É que colleu todas as vacacións seguidas e cesa o 31 de marzo. Que é cando se jubila. Por tanto, ainda están activos. De vacacións, pero están activos. Xa. Bueno, pois a ver cando acaba as vacacións, a ver se nos mandan outro logo, por ver. Están mandando bastante. Casi toda a semana está coberta por outro médico.
Cando antes viña 3 días a semana, ahora se están mandando os 5. 4 horas. Xa. Onde está, claro que temos menos horas de médico, se está dando a doutora non dando a Cada media semana. jornada. Pideu, mentras non se adapta o negro, pideu unha reducción, pero non é media jornada. Era sobre as 10 menos algo, suele estar ali hasta as 3 da tarde. Ten unha reducción de jornada. Pero a mellor as 8 xa é outro medio. Pois, iremos vendo, a ver como un tema tan importante como ese é ben non perder ningún dos servicios que temos, ningún dos médicos que temos. Estou de acordo, pero a como mandaron, antes ou como mandaban, agora están mandando moitos sustitutos. De feito, a doutora pideu a necesidade de alguén con el. Xa chamou ela directamente para o doutor. Entonces, pero claro, hasta o 31 de marzo, o que estaba aquí. Bueno, Eu creo que César, xusto, que xa fixo os vacantes así, que foi que non me confundo, 31 de marzo. Bien, algo máis? sí, teño tamén. Queríamos saber tamén como estaba o convenio cos cabaleiros, coa pista de andadura, coa asociación de cabaleiros que hai. Se firmou xa ou se está... Pois, iso levaba a administrativa arriba, pero ahora mesmo lle pode dicir, non sei, teño que preguntarlle. Preguntarelle como está e contestarei no próximo pleno ou contesto-lle por escrito. Bueno, pois para a próxima. Pois temos aí tamén unhas queixas no tema das colchonetas que hai no pabellón, que polo visto están bastante deterioradas e, bueno, xente queixas de que non sirven para o que foron feitos, para o que se foron recibidos. As colchonetas son do colegio que non son do concello. E o señor que protesta ali é o menos indicado para eso. Sí. As colchonetas non son do poble? Non, son do colegio, non son do concello. Por iso que estaban as utilizando sin pedilas. Eso para empezar. Vale. Pois entonces habrá que dicir no colegio. Outra do colegio é o tema, se ten algunha información sobre o tema da valla perimetral, se teñen, porque contado a mañala. Está pedida a subvención para facelo. Está pedida a subvención para facelo. A ver se mentre non se malta cale algún neno, porque está bastante peligroso, pelo que me... No, xa estaba fai 11 anos. Sí, pero cada vez canto máis tempo pasa máis. Mire canto tempo tuvo usted para arranxalo e está sin arranxar. E quer apurar unha hora a mí. Agora usted leva ano e medio. Vou na arreglar antes de que arreglou usted. Agora leva usted ano e medio. É na arreglar antes de que arreglou usted. Sí, leva usted ano e medio. Sí. Outra é se sigue o punto limpo sin suministro eléctrico. Está pedida unha subvención para facer todo. O punto eléctrico non se pode poñer así como así. Hai que facer proxecto e hai un gasto grande ali para facer. E hai pedido unha subvención para facer todo iso. Bueno. As señalizacións das parroquias, dos estós ou dos barrios sigue xa no anteriores plenos o falamos, sigue sin amañarse, sigue en mal estado. Temos as señales, pero agora non temos xente para facelo. Cando se incorporen os novos traballadores, pois facerase. Hai señales? Sí. Bueno.
E teño que... É que se debe porque os traballadores están os mesmos, os traballadores da administración. A que se debe que teñamos aínda, non é que teñamos esperando por eles para vivir, pero nos anteriores anos pagábase a asignación ao grupo, era máis o debido aos plenos, pagábase o último día do ano, cando estaba antes Regina e tal, cando pois sempre se pagou puntualmente, agora vamos en marzo e ainda está sen, non é que lle mate nadie, pero bueno, non sei, a que se debe de que non se pagará? Pois débese a falta de levarlo adiante. Estamos con eso e penso que en breve tempo se vai a pagar. Bueno, non é que teñamos sobrado, pero... Bueno, un grano non hace granero, pero ayuda al compañero. Pepe, Sí. podo facer un robo? Sí. Donde ustedes puxeron o cartel, chamaron de arriba, propiedade privada. Robo que usasen. Bueno, nosotros cando temos que estar a cousa normalizada quitaremos, mentre non vamos quitar. Pero que é propiedade privada, se non Pero nos sacan... propiedade privada... É que se non nos sacan ustedes, mandan a sacar a mí, que traballo a mí, non como Non sei, concejal, senón home, como non traballadora. estará nas súas funcións quitar. Mandaron-me quitar, Sí, así. mandaron-me quitar. Non Ellos dicen que non. Non creo que se teña... Porque era propiedade privada, mandaron-me quitar. Nosotros cando vexemos que está a situación normalizada dos médicos e vexemos que tal, pois quitamos. Esa é unha maneira de protestar. Pero protestar que non seña unha propiedade privada. Estou dicindo que é propiedade privada. Eso deberán aplicar a todos os casos, por exemplo, a carretera do Carramón, aí non se interesa, non teñen votos aí. Non é malo. Ou é malo, o que non te interesa. Alguna pregunta máis? Non teño máis. Ata. Levántese así. Pero Ramón é